días a todos, chámome Diego. Este documental vai dirixido a todas esas persoas que pensan que Ribadeo non existe. Aquí mostraremos como vive a nosa xente. Perdón, equivoqueme. Como seguía o texto? Bueno, da igual, continuemos. Esperar risas. Aquí vemos a Manolo e o seu mellor amigo. O seu iate recorreu máis de 7 mares. Porou nos máis e mellores peiraos. E fai uns anos decidiu instalarse en Ribadeo, unha vila que lle trai moi bons recordos. Podemos ver como traballa nos seus aparellos para ir na procura dunha muller. O luxo e a opulencia dos seus tempos mozos reflítense nas súas vestimentas e na súa forma de vida. Pero aquí está o compañeiro de Xoán, dispóñense a saír de pesca e por iso está a preparar as nasas. De todos é sabido canto lle gustan os nenos, porque con eles non ten problemas coas espiñas. Gustanlle salteados, cunha pinguiña de salsa mariñeira. En fin, deixémolo traballar. Chegamos a un punto da visita a Ribadeo que podía considerarse o máis importante. Como todo o mundo poderá ver, Ribadeo chegou a un punto no cal tan só crece para arriba e non para afora. O futuro atópase nos rañaceos. Ente nós temos a un xefazo do mundiño inmobiliario, desexoso de crear o edificio máis alto do mundo.